O Festival da Lúa regresou esta pasada fin de semana a Rianxo e fixo por todo o alto. Aínda que as condicións meteorolóxicas adversas previstas para o venres, coa presenza da chuvia, fixeron aprazar a xornada inaugural para o sábado, o resultado foi igual de espectacular. Os principais espazos de patrimonio arquitectónico do casco antigo da vila volveron a encherse de luz e son, dándolle unha nova e peculiar perspectiva. Foron en total 8 enclaves nos que se actuou: as casas dos escritores Castelao, Manuel Antonio e Rafael Dieste, a Capela da Guadalupe, o Museo do Mar ou o Pazo do Martelo, entre outros. Co paso das edicións, a proposta atrae a maior número de público, atraído non só polo espectáculo de luz e son, senón tamén polas actuacións musicais organizadas de xeito paralelo. Este ano correron a cargo dos alumnos da Escola de Música de Rianxo e tamén da Compañía de Danza Oitos, de Noia.